Alegro de estar aquí con vos, facervos unha visita, seguro que Charo tamén. Tamén. Bueno, aí. Entón, a pregunta que fai Tano, que é unha biblioteca? Pois a biblioteca, para mí, que estive aquí moitos anos, na biblioteca pois, é bastante importante, é moi importante. E penso que para vos tamén tiña que ser algo moi importante. Aquí, non só nos libros, senón nos ordenadores, na radio, en todas as actividades que se fan e que parten de aquí, é onde se encerra todo. Se quixéramos de aquí, tiña que salir todas esas ideas para logo facer proxectos, para traballar na clase, para ler moito, porque sin lectura non se aprende. Vale? Entón, a biblioteca é a base máis importante, é o corazón do cole. E de aquí é de onde xurxen todas as ideas e todo. Para todos, para os pequenos e para os maiores. Por lo tanto, a biblioteca é moi importante. Vale? A ver, vamos a ver entón eso que facedes, que fixestedes entre todos. Vale? Alégrome. Eu teño 8 anos e xa non lento, e gustame libros a montos. Ter un libro novo é unha aventura e así coñecemos a outra escultura. Un libro está sempre comigo e así pode ser. O meu amigo, un libro está sempre comigo e así pode ser. O meu amigo. Hai que ter un libro a carón da cama para poder ler. Toda semana en las bibliotecas podemos prestar os fermosos libros que nos fan soñar. Un libro está sempre comigo e así pode ser. O meu amigo, un libro está sempre comigo e así pode ser. O meu amigo. Eu leo, así estou lero de todo. Mesmo en lero libros de aventuras e outra acción, aquele misterio que no caixón. Un libro está sempre comigo e así pode ser. O meu amigo, un libro está sempre comigo e así pode ser. O meu amigo. Siempre conmigo.